Benditas a Pingando. Eu son Laura, xornalista, e invítoche a aprender xunto a min todo o posible sobre o ciclo menstrual. Ola a todas e benvidas un día máis a estas entrevistas. Hoxe temos a Sandra Román, a quen seguro que coñeceredes polo seu nome en redes sociais, dietista realista. Ola Sandra, moitas grazas por estar aquí. Ola, encantada. Bueno, o primeiro que che quería preguntar é que diferenza hai entre dieta, alimentación e nutrición, porque moitas veces como que mesturamos conceptos, non? Sí. Bueno, aparte son conceptos moi importantes. Bueno, se miro para baixo porque teño a chuleta que non quero olvidar de nada. Non pasa nada. Mira, a ver, dieta é unha palabra que normalmente relacionamos con algo negativo, non? Con restricción, con ese tempo que estamos aí apretando para perder peso normalmente. En realidade, a palabra en sí non ten eso de negativo. Dieta é o que ti comes ao longo dun día. Vendo unha palabra griega, tal, diaita, que para eles era un estilo de vida, non? Entón, a mí non me gusta nada esa palabra por iso, porque normalmente se relaciona con algo negativo e todo o que ten ao seu redor. Alimentación e a inxestión de alimentos é algo voluntario, consciente e educable. Isto é moi importante, non? Porque non é o mesmo, por exemplo, a alimentación que temos nos aquí en Galiza, que, por exemplo, a alimentación que teñen en Asturias, en Andalucía, e xa non che digo en Xapón. Entón, é algo que podes ti educar e cambiar. Ti elixes que alimentos inserir, elixes as preparacións, etc. etc. En cambio, nutrición é algo que non é voluntario. Ti nutreste a través da alimentación, non? Na sociedade actual estamos moi, moi ben alimentados e moi malnutridos, normal. Ese é o problema en esta na que vivimos. Mais ou menos esa é a diferencia. Entón, esta alimentación que dis que é educable, esa educación pode mudar ao longo da vida ou é máis complicado? Sí, sí, claro que pode. Claro que pode. De feito, é ao que eu me adico. Bueno, eu creo que o podo intuir, pero de onde ven o teu nome en redes sociais? Por que o de realista? Bueno, en realidade, empezou por unha coña con os amigos antes, cando se podía quedar cos colegas, esas cousas todas. Pois xa fai 3 anos, así que foi cando empecéi con isto profesionalmente. Estábamos nun bar e un dos meus colegas estaba tomando unha cervexa, entón o típico, non? Que hai das dietistas, di algo, que parece que dietistas somos as que botamos broncas. Sí. Dicen, eu son realista, se quere tomar a cervexa, que a tome. Entón, dicen, ostra, pois mira que bo nome, non? E a parte realista, por iso, por moitas, moitísimas cousas, porque eu adícome a derribar mitos e que a xente sea consciente de que algo que me din moitas mulleres cando ven, non, eu quero adelgazar 10 kilos. Bueno, tranquila, igual non. A poñerse esos obxectivos realistas, nunca mellor dito, e conscientes, e sendo consciente de que isto non é sinxelo. Sí, é que ao final o que moi rápido chega, moi rápido se va. Claro, aí está. E hai que ter en conta que isto é algo a longo plazo. Non vale un mes aí de repente perdelo todo, porque senón logo efecto rebote, bueno, aí hai mecanismos, non? Pero bueno, con tranquilidade e non querendo ser como cando tiñamos 20 anos, bueno, igual que xa son maior. Sendo consciente de que nos facemos maiores, o corpo cambia, e estar a dieta constantemente fai que todavía sexa máis difícil. Sí, ao final, é que iso. Supoño que se trata de construir máis hábitos que restringir alimentos como sí, tal. Sí, sí. Sobre todo esa base. Hábitos sempre en positivo, non en negativo. Teño que quitar isto, non que engorda. Mira, hai unha pregunta que sempre me fan. E podo comer tal?
claro, flipan, pon, os ollos fan de chiribitas cando yo digo, ti podes comer o que queiras. Agora, sendo realista, outra vez, nunca mellor dito, non? Se ti comes 5 donuts o día, desayunas todos os días, almorzas con croissant, vai ser máis difícil, vale? Claro, ti en redes sociais tamén engades que, aparte de ser dietista, es educadora alimentaria. Entón, contame un pouco que quere dicir isto. Sí, bueno, máis que nada, polo que te comentaba antes de a palabra dieta, que ten esa cousa de restringir, de... Logo está moi relacionado con ti vas o dietista, dache unha dieta de caixón, o que se chama dieta de caixón, as típicas que che dan os médicos ou os dietistas que non están actualizados. Entón, eu vou máis en plan hábitos, dar recursos, eu non me gusta nada dar os típicos menús semanais, lunes come isto, martes come aquilo, non? Eu vou máis pouco a pouco dando recursos, mira esta web que podes sacar aquí recetas, mira isto que podes ir facendo, ese tipo de cousas, é máis educacional, non? Ir pouco a pouco e que esas cousas ti, o sea, non que ti te adaptes a dieta, senón que os recursos que eu che de eu adapteme un pouco máis a ti e o teu estilo de vida. Claro, porque ao final isto é algo que che vai durar toda a vida. Claro, se das un menú semanal, dura, pois o que dura. Claro, eu sempre digo esa palabra que tan de moda está, eu quero empoderar as miñas pacientes. Entón, que o día de mañá non me precisen. A ver, para casos puntuais, o mellor, non? Para unha ITV, como digo eu, así unha vez ao ano, pois non ven mal, non? Pero ti que xa teñas unha base boa e uns recursos para que o día de mañá non me precises. Se ti tiras dun dietista que te dé menús, vas a precisalo sempre, se ti non aprendes a facelo e a planificarte. Vale, este tema apunto o rescato despois para outra pregunta porque me parece moi interesante. Pero se seguimos así falando da educación alimentaria, a ver, unha pregunta un pouco complicada, pero cales crees que serían as posíveis solucións para que estivéssemos mellor educados alimentariamente falando? Sí, é moi complexo, sobre todo porque aquí abrangue moitos ámbitos, non? Entón, claro, eu vou facer un pouco de corporativismo, e o ideal sería que estivéramos na sanidade pública. Que en Galiza estamos, pero de forma moi residual, os dietistas. Estamos nos hospitais, pero moi poquinhas plazas e facendo aí casi nada. Entón, se estiveramos na pública, nos centros de saúde, íase a forrar pasta, moito diñeiro, e prevención. A prevención na medicina é algo que evitaría moitas cosas. Aparte, quitaríamos de traballos médicos e as enfermeiras, que son os que están facendo o noso traballo, por desgraza. Algúns sen formación case ou sen actualizarse, dando acuarios para diarrea e cousas así, non? Logo, dende o nivel educacional, non? Dende os colexios, sería ideal. Xa non tanto mellor que estiveramos nós que o allá, non? Tamén poderíamos facer moito aí, pero mellor, pois, dando charlas nos colexios, os profesores, educando os profesores, e así os neniños desde pequenos, e logo a nivel institucional e, sobre todo, coa publicidade, que non se cumple a lei, non se cumple. A publicidade que hai, sobre todo, tamén para os nenos, ti se te fixas nos típicos canais que hai para nenos, é unha bestialidade. Utilizan debusos, utilizan os colores, utilizan xente famosa, e iso a nivel legal é que non se cumple o que está estipulado na lei que o haya. Entón, si, é complexo. Xa, é que algo que é o que dixo, ocupa moitísimos ámbitos. Agora que dixo de a nivel de publicidade, eu a verdade é que non teño moita idea, pero máis ou menos que reglas deberían cumprir? Pois, a ver, que eu estivera vendo é que se autorregula as empresas, non? Entón non hai algo externo que diga tal, é autorregulado, entón aí xa estás. Creo que non poden utilizar, a última vez que o vim, personaxes famosos, que si o fan, creo que non poden dar os típicos regaliños, que si se fai, e logo, bueno, iso, que está moi estudiado, que gasta moito diñeiro en estudiar iso e...
E logo nos colexios ás veces dan regaliños en plan bollos, zumiños, este tipo de cousas que, bueno, sabes? Entón, bueno, pois hai moito traballo que facer. Sí, aí supoño que tamén poderíamos falar do tema que estivo aí moito tempo de moda das máquinas expendedoras nos hospitais. Sí, iso é outro. Pero bueno, aí xa se logrou que non que as quitaran e tal. Pero bueno, as cafeterías dos institutos e dos colexios son... Non é o mesmo que estábamos os de dietética, era horrible. Pero bueno, bueno, é algo complicado. Sí, complexo. Pero bueno, a ver, tamén nos como consumidores facendo un pouco... E logo tamén hai outra cousa que se me olvidaba, que hai moita información e a xente non sabe diferenciar. Cousas tan tontas como ler unha etiqueta é dificultoso, non? Entón, a xente faz un lío. E logo están estas típicas aplicacións que saíron agora, que están tan de moda, que non son necesarias realmente, pero bueno, tan de moda, xa ves a xente no supermercado como... Entón, si, falta moita educación alimentaria e nutricional. Bueno, que conste que vou de escanear si que o fago, pero porque eu son vegana, entón vou mirando se teñen aditivos que sexan veganos, porque non me sei todos os nomes. Entón, igual, o que ves tampouco é tanta... cruzando así un pouco os dedos. Sí, claro, pero a ver, ti, o que lle digo eu a todos, non? A túa base ten que ser alimentos sin etiqueta. Sí, sí, sí. A base sí. está aí. Entón, logo, ti, se si queres comprar un procesado ou un ultraprocesado, pois aí sí que podes utilizar o escáner, non? Pero é que iso debería ser tan, tan esporádico que non debería poder. Unha vez que comes galletas, que máis che dá? Sabes, que máis que che gusta? E punto. Que máis che dá se ten máis? E logo, a nivel vegano, pois moito máis. A túa base ten que ser cousas en etiqueta. Agora, queres comprar un ultraprocesado vegano ou seitán e queres ver se está mellor ou peor? Realmente... Sí, realmente non... A diferencia vai ser moi pouca, claro. Sí, como a xente está que merca galletas e compara as galletas normais con coas galletas que poñen 0% azúcares. Claro. Que realmente a claro. Diferenza que hai... Xa que os vas a comer, pois comes que che guste. Aí está, eu digo a xente, claro, flipa. É que realmente a diferencia vai ser moi pouca. E logo aí a industria soga con iso, sabe? Iso, 0% azúcar, 0% materia grasa, light o light, que agora xa non se ve tanto, porque agora a grasa xa non é un monstro, agora o monstro é, parece que é o azúcar, non? Ou galletas digestive, que deben de ser moi boas. Son do peor. O peor que hai no mercado son as digestive. Ou os yogures se poñen a foto da barriguita. Entón ti dis, ah, bueno, seguro que son bo para a barriga. Que va. Os yogures... Para encontrar yogures, xa, é que claro, hai que buscar moi moito, porque os yogures teñen dous ingredientes, só. Leite e fermentos lácteos. E claro, ponte ti a buscar... Xa, uns que cumpran todos esos requisitos. Non, non, que os requisitos son dous. Sí, sí, son dous, pero entre toda a gama de yogures que hai, igual atopas un, sería claro. Estas de sorte. O típico marca blanca natural, e dis, va, este, no, pues sí, ese. Bueno, e agora pasando un pouco a falar do ciclo menstrual, tamén ten moito que ver co que comentabas das dietas restrictivas, que hai moita xente que perde o ciclo menstrual precisamente polo que diste da nutrición, que non se aportan os nutrientes que necesitan. Entón, por que crees que xogamos así coa nosa saúde? Mira, eu sinceramente non creo que sexamos conscientes, vale? As mulleres estamos moi aí pola publicidade, isto de ter que ser super guapas, super delgadas, super depiladas, super nice, super guapas profesionais. Entón temos esa presión aí. Eu hai unha pregunta que sempre fago na primeira cita, non? Fixeches dieta algunha vez? O 99,9% das mulleres me din, sí, todas. Todas.
O sea, probei todas e máis, sabes? Con profesionais e profesionais pola miña conta, sen a miña conta, a da veciña, a do quinto. Entón, iso a nivel metabólico é desastroso. Desastroso, o sea, moi pouca xente me díxome non, eu nunca fixe ningunha dieta. Sobre todo sendo muller, non? Entón, claro, un pouco é iso, que non se dan conta do que lle están facendo o seu corpo. É moito máis saudable manterte estable, aínda que teñas algo de sobrepeso, que estar toda a tua a vida, baixa, sube, baixa, sube, a nivel saúde, non? Pero, claro, hai esa presión, non? Entón, e aparte, logo, tío, sabes tamén, non soga a nutrición, soga o estrés, soga o que ti te movas, logo a mediciña é moi masculina, o de que se che doa a regla, pois te fastidias que iso normal, que iso é algo que tamén... Ou é normal ou tomas a pílula, non hai outra resposta. Esa está. E a min contame auténticas animaladas, non? De xente con sangrados de 20 días que dis, Dios mío, a ver, vai o psicólogo, por favor. E que iso xa non entra dentro das miñas competencias, entón aí teño que derivar. Pero claro, atópanse agora co coronavirus máis difícil, na seguridade social, ao final estás un pouco abocada ou a ir a privado, ou non sei, buscar solución de que poucas máis che dan. Sí. Sí, aparte agora que mencionas o do coronavirus, realmente é que tengas dúas vertentes, porque as mulleres que se atopan con problemas ten o máis difícil para acceder aos servizos sanitarios porque están colapsados, pero aparte, todo o tema do estrés, todo o que provoca a pandemia, tamén provoca que haxa máis problemas relacionados coa menstruación. Entón, ao final, é un pouco difícil de xestionar. Sí, a ver, que tamén tendemos a ser moi, moi de extremos, non? Moi de blanco ou negro. Entón, o coronavirus hai a moita xente que lle axudou, aínda que pareza que non, pero sí porque estiveron máis tranquilos, con menos presión no traballo, algúns teletraballando síntense mellor, e logo está a outra xente que a nivel psicolóxico, pois, vive fatal, estar en casa fai que se moveran menos, entón engordan, entón síntense peor, entran xa nese círculo, non? Sí. O estrés fai que se che vai a menstruación. Entón, eu sempre falo de grises, de intentar aí capear o mellor posible, pero sen irse o blanco ou o negro, non? E tratar, e logo, a nivel psicolóxico tamén fainos moita falta os profesionais da psicoloxía, non? Que tamén está moi relacionado co teu, co meu, entón, derivar, que a xente costalle tanto ir a un psicólogo, pero de vez en cando ven que nin dio, vamos. Sí. Falando un pouco do que comentábamos da presión que temos, sobre todo as mulleres, a nivel estético, as redes sociais, que papel xogan nisto? Buf, moitísimo. Moitísimo, porque claro, son as redes sociais do postureo e da imaxe. De feito, estiven buscando, así que hai estudios. Se eres muller, eres joven, estás moi abocado a ter un TCA. TCA é o Trastorno de Comportamento Alimentario. Porque pasamos moitas horas nas redes sociais. Que a xente moitas veces di non teño tempo, pero logo se te vai por saber o tempo que perde nas redes sociais. E claro, ti ves a xente super sen celulitis. Ainda que agora sí que hai ese movimento do body positive, non? Pero parece que se vai a outro extremo, entón, tamén hai moita controversia. Pero bueno, é complicado, porque sobre todo cando eres joven e aínda non tes desenvolto a personalidade, queres compararte, perigoso. Sí. Ai, foi se me o que che ia dicir. É que quedeime aí co... No, das redes sociais. Que sí. Xa sei o que te ia dicir, que xusto pola mañá estaba vendo o teu perfil e precisamente vía un vídeo de TikTok, creo que era, que falaba precisamente da presión que tedes as nutricionistas e dietistas,
tamén por físico, porque parece que se non tes o físico que ten calquera muller que xa ia nunha portada de revista, sí, xa non pode ser boa dietista, nin boa nutricionista, nin nada. Sí, bueno, pero iso pasa moito co sanitarios en xeral, non? Que seres médico non podes fumar, polo visto, e logo tamén pasa máis coas mulleres, porque non dicilo, sabes? Que eres sanitaria, eres dietista e tens que estar super cachas. E o da estética, non? Somos moi visuais e moi de estética, entón parece que un tipo de gimnasio, unha chica de gimnasio que está super mazas ou super marcada, vai ser mellor dietista que eu porque ten un corpo moi estético, non? Que ser deportista de élite non é saudable. esa xente metese unha caña moi pouco saudable, non? Que bueno, que respetable se teñen ese obxectivo. Entón, si, sí, un pouco iso, tamén estamos un pouco... E logo hai moito estigma tamén entre os sanitarios, dándolle outra volta a iso. Entre as mulleres con obesidade e sobrepeso que van a un médico e parece que todos... Eu vin nas redes un oculista que lle daba unha dieta a unha señora que tiña sobrepeso, que dis, a ver... e moitas das miñas pacientes di, contame iso. A mí mesma me pasou a primeira vez que fun ao ginecólogo díxome que tiña que ponerme a dieta, que, a ver, vin ao ginecólogo, perdona. Madre como, vas a calquer sanitario, non, tens que poñerte a dieta. Bueno, vale, teño espellos en casa. Sí, como que ao final todos os problemas son culpa do sobrepeso, se non é iso, pois xa veremos, pero primeiro ponte a dieta e xa falamos nuns meses. A ver, imos ser realistas, tamén é certo que saudable non é, non? E que se ti baixas de peso vas a solucionar moitos deses problemas. Pero non é tan sinxelo que o allá. O sea, antes desta pandemia había outra pandemia que siga vendo que a obesidade e o sobrepeso que están subindo en números abismais exponenciais, non? Entón, é iso, hai que traballalo, pero non é sinxelo, porque hai tanto detrás, tantas circunstancias, tanto que traballar, que o vallá cunha píldora se resolvera, pero non. Sí, a verdade é que sí. Tamén a presión esta que comentabas sobre as mulleres que son profesionais sanitarias, eu tamén me recordo como en abril ou en maio do ano pasado, tamén se montara unha boa en redes sociais porque se puxeron a criticar as enfermeiras que levaban tatuaxes ou piercings ou o pelo teñido. Sí. E a verdade é que eu flipei. Hai que cumplir uns cánones. Que temos e hai que cumplirlos. E claro, se non os cumples, xa se eres maior, máis ou menos, dache un pouco igual, xa tes a túa personalidade desenvolta, pero claro, o que falábamos antes, eres xoven, estes esa presión que tivemos todas no colexio, no instituto, de, ah, mira, tío, non levas tal pantalón ou tal calzado ou tal. Pois agora é, pero magnificado polas redes sociais. E tamén, falando así das redes sociais, a min pásame unha cousa que moitas veces cando saco o tema da pílula cheganme dous ou tres mensaxes dicíndome, pero a ver, ti recomendasme que tome a pílula. E claro, eu xa o primeiro que digo é que eu non son profesional sanitaria, que non teño nada que dicir aí, pero que ademais as redes sociais tampouco son o lugar para iso. Porque nin coñeces a persoa, nin coñeces o caso, nin as circunstancias, nin nada. Entón, eu imagino que ti, como profesional da saúde, recibirás aínda máis mensaxes deste tipo. Sí, os típicos de, bueno, fasme unha dieta, ou mira, que teño estreñimiento, ou teño diarrea, e ti dices, uff, claro, pero que eu teño que saber moitas cousas detrás, non? Claro. O chiste que tamén teño no Instagram de, bueno, que queres, unha consulta ou un consello? E que diferencia hai que o consello gratis? Pois entón dame un consello, pois que veñas a consulta. E que así. Eu necesito moita información que hai detrás. Non podo... A ver, que hai cousas que son básicas para todo o mundo ou non, bueno, depende. Vale, pero hai moito detrás anamnesis que se fai, que
a primeira entrevista, esa é crucial. Esa é crucial. E logo ir falando coa xente, que sacas cousiñas aí, as patoloxías, e que hai que saber o que hai detrás, non é tan sinxelo. Claro, o sea, está o típico consello este de 5 racións de froita e verdura ao día, pero haberá xente que sí, haberá xente que non. Claro, e se tes síndrome de intestino irritable, hai verduras que se tanten mal. E o mellor tes diabetes e tes que ter cuidado coa froita, oye, que podes comela, pero hai que ter cuidado, non? Entón, aí hai moitos peros, vale? Sobre o que comentabas antes de que as mulleres chegaban a túa consulta e te dicían que fixeran todas as dietas, con tantas dietas, con nomes extraños, cal sería, digamos, o teu consello de alimentación que lle darías a todo o mundo, aparte de ir á consulta? Bueno, a ver que, a non todo o mundo que fai falta, ou a mellor con 2 ou 3 até chega. Pero bueno, a ver, é o que falábamos antes, o ideal é individualizar, vale? Porque depende, non é o mesmo, evidentemente, unha nena de 10 anos que alguén con menopausia, que alguén con hipotiroidismo. Os consellos básicos son máis vegetais, menos animais, que é o que di o Basurto, que é un nutricionista bastante coñecido, bebe o suficiente, sobre todo agua, móvete, o exercicio é polipíldora, estamos en nunha sociedade moi sedentaria, o sedentarismo mata. E basicamente iso, pouco máis. A típica pirámide que nos ensinan no colexio de na base os cereais, esa olvida. A base ten que estar os vegetais, de feito, ten uns conflitos de intereses esa pirámide da leche. Na base están os vegetais. Se podes asar a túa alimentación en plantas, moitísimo mellor. Se queres chegar a ser vegetariana, vegana, pois alá ti. Pero se non, canto máis verduras, mellor. Para escoller un profesional, no caso de que necesites unha consulta, cal serían os consellos? A ver, non é fácil, porque é cursismo, non? Entón, o primeiro pedir o título. Pero claro, ti non tens por que saber se o título que te está ensinando, sabes? Entón, desconfía se che di que vas a ter resultados rápido e fáciles. Porque iso é unha quimera, non existe, vale? Se che di, en un mes vas perder 4 kilos, que pode ser que o fagas, pero a saúde vai detrás. Entón, logo, profesionais... bueno, os profesionais destos somos 3. Están os endocrinos, que son a parte, non? Algo máis para enfermidades metabólicas, bueno, é para cousas máis serias, non? E logo hai 2 que normalmente a xente non o sabe, nin o ten por que saber, non? Estamos as dietistas, están os dietistas nutricionistas. Eles son unha carreira, non? Van á universidade e nos facemos un ciclo. Pero, bueno, en canto a xente, valemos os 2 perfectamente, logo algúns están máis especializados en algunhas cousas, outros en outras, pois según o que máis te guste. Pero bueno, basicamente pide o título, ten que haber un título, porque ese título a nivel lei, pois xa che dá algo. Non? Estamos xogando coa saúde da xente, que a ver, que tampouco vas matar a ninguén, pero podes causar problemas, se eres un mal profesional. Sí, comentábamos, unha dieta restrictiva pode acabar en que perdas o ciclo e despois iso é unha reacción en cadea que vete ti a saber onde acaba. Claro, osos máis débiles, estar máis cansada, a nivel fertilidade fatal, todo iso, claro. E logo, algo que vexo moito é a moi mala relación que temos coa comida. De medo a comer ou medo a certos alimentos, hai por que non que me engorda. Eu, sobre todo, trato de quitar ese tipo de medos. Come o que queiras, pero conscientemente. Non te fragelles. Se un día non te des latigazos, se un día caes e comes chocolate, pois está, comes chocolate.
Se pode serte máis del 70% mellor, pero se un día o ves ali porque tes fillos e a típica excusa de que teño que telo porque teño fillos, e o comes, pois xa o comeches, sabes? Non empeces ese círculo de, ai, pois xa o fixen mal, pois agora da igual, pois agora todo, non? Claro, comelo, ser consciente de o que lle fai o teu corpo, e xa está. Taches, e iso sai positivo. Sí, sí, digo, ser consciente do que che fai no corpo para ben e para mal. Claro, porque claro, ao final o tema de desfrutar da comida a min pareceme super importante. Claro, a comida ten ese componente hedónico, por eso as dietas son un asco. Parece que tens que comer pituga de polo, catro patatas, que catro, unha patata cocida, un repolo aí que non ten ni sustancia, non, non, ten que gustarche o que comes. Agora sí, tens que comer verduras e tal, tens que ver como facelas, diferentes receitas, modos de... Pero ten que ser gustoso. E se un día comes unha pizza, pois comeches esa pizza. Eu sempre digo 90-10, non? A ver, según o objetivo. 90% da semana intenta facer o mellor posible, e logo sempre hai ese 10% que se... que se queres, ou tes inventos, un cumpleaños, bueno, agora un cumpleaños bueno, de unha moda. Claro, aparte, acabamos de pasar Nadal. Nadal é unha época que para isto é desastrosa. Sí, ¿no? Entre encher todo o que podamos en decembro e logo en xaneiro todo detox. Sí, Dios mío. Xaneiro é o mes da dieta. É o mes, sí, sí, de poñerse a dieta, que horrible, horrible. Un trato sí, de loitar por xaneiro, despois xuño pola operación bikini. Sí. Nos, como profesionais, somos un pouco como sinaxios, non? Somos moi de... Hai épocas de subida, épocas que non hai ni dios, non? En decembro a xente di, ata logo, non, é que claro, ponches algunha excusa e tal, pero é pola cultura da dieta. En agosto, pois tamén, porque vanse de vacacións e non queren estar pensando en. É así. Sí. E bueno, por último, o tema que falábamos ao principio do sistema público de saúde, que implicacións así en concreto ten que non sexa un servizo, digamos, garantizado? Claro, sí, o que falábamos, que o gallas tibéramos. Porque ao non estar hai xente que non o pode permitir, non? Eu sempre teño que loitar contra iso de que teño que cobrar. Porque que teño que cobrar, eu teño que pagar o IVA e todas esas cousas que son autónomo. E pensas, joa, cantas enfermedades poderíanse previr ou polo menos que non foran tan, non tiveran eses efectos secundarios, digamos, cunha boa profesional detrás, non, que poidera te axudar. A diabetes tipo 2, que agora tamén está cada vez máis, a tipo 2, para que non o saiba, é a que antes se chamaba dos adultos, porque é a que se dá máis, pero agora cada vez dáse máis cedo, non? Xa se está vendo en nenos, que é a que está relacionada coa obesidade, etc., etc. E o que te dicía antes, íamos a farrar moitos cartos en medicacións, en operacións, en intervencións médicas que non serían necesarias cos dietistas na sanidade pública. Sí, que ao final a prevención ten que ser a base de todo. Claro, claro. Que o gallá, pero non. A sanidade é un pouco máis ir a darte as píldoras ou a darte a medicación e os síntomas, en vez de ir antes á prevención. Non? Sí, que ao final tamén se ve con todo isto da pandemia, que ao final a distancia de seguridade e as mascarillas non son máis que unha forma de prevención. Claro, non, pero ás veces as cousas máis sinxelas parécenos que non, pero sí. No meu caso. O sea, ti si basas a túa alimentación en hortalizas, verduras, froitas e tal, xa tes feito moitisísimo, non? E parece que non, pero que eso eu xa o sabía, pero é que non o faz. Que se o fixeras, e son cousas moi fáciles, que logo costan e hai que traballar ou de moverse, facer actividade física, exercicio, non? Parece que temos que ir máis alá, non, pero ten que haber algunha píldora,
a píldora e moverse, a polipíldora. Sí, buscamos como pastillas, batidos mágicos, dietas de tos, e non hai que irse a cousas tan... Ao final é moito máis sinxelo. Sí, moitísimo máis sinxelo. Sí, como todos estes truquiños que facemos de a partir das 6 non se poden comer carbohidratos, logo teño que esperar 3 horas para irme dormir, logo non sei que, parece que estamos como calculando horas, que sí que hai unha parte de certo, pero parece que temos que calcularlo todo, estar todo o día pensando en que imos a facer, se está ben, se está mal. Sí, claro, aquí vengo que falábamos antes de que hai un exceso de información. E algo que sempre digo, que a nutrición non hai resposta fácil, non? Ni resposta curta, porque hai moitos peros, moitísimos peros, non? Entón, o blanco e o negro na nutrición nunca hai. Quero dicir, é mellor cear cedo? Sí, claro, pero ao mellor tes un turno de traballo que non te o permite, non? Por eso a individualizar que non me sai é tan importante. O mellor ti sais tarde, chegas a casa, tes fame, pois comes, non? Eu sempre digo que é o máis saudable. Logo hai que adaptarse cada quen decide. E logo hai moitísimos mitos, non? O que ti dis de non tomar hidratos pola noite, oye, que vaiche a sudar o mellor a perder peso, sí, pero bueno, depende dos hidratos, depende do que comes, non é mesmo que se comes pan, que se comes arroz, que se comes pasta, que se comes os hidratos na verdura ou na froita, non? É moi diferente. E todos esos mitos, e logo que a televisión tampouco axuda. Agora estou me acordando de... Agora mesmo está moi en boga do ayuno intermitente, non? Que nin é bo, nin é malo, nin todo o contrario. Pode ser unha ferramenta para según que persoas, pero claro, aí é mellor falalo cun profesional. Sí, a ver, tamén o tema ese do ayuno, como que a mí pareceme, polo menos, igual é descoñecemento, pero creo que hai que ir con moitísimo cuidado porque pode acabar xerando o que dicías dos TCAs. Sí, claro. É o malo de seguir dietas, ou a mí me funcionismo, ¿no? O de, ai, Carmen, que guapa estás, que fixeches, pois esta dieta, ai, pois pásame. Entón, pois te ti a facela, ¿no? O mellor ti tes hipotiroidismo e venche fatal. Pois, entón, eu co tema do ayuno digo que hai dietas e hai métodos, non? Hai ferramentas. O ayuno é unha ferramenta, pero hai que facela con moito cuidado polo TCA, porque hai xente que non lle ven ben, por mil cousas, non? Entón, por iso é mellor ir a un profesional que che diga como facelo. Sí, e logo hai dietas, tipo dieta Duncan, as dietas de tos, a dieta da alcachofa, todas estas cousas, que canto menos, mellor. Esas foras. Sí, nada, o que te ia dicir do ayuno, que ao final se faz o ayuno, pero non comes vegetais, por exemplo, realmente tampouco te está axudando en nada. Claro, ou faz o ayuno e o rompes, eu que sei, comendo pizza. E como, bueno, vale. Bueno, a ver, de feito, pode ser unha boa ferramenta para a xente que o mellor traballa fora ou non quero romperse a cabeza con que levar de comer, ese tipo de cousas, non? Pode ser unha mala ferramenta. Que, claro, que hai que saber facelo. Sí, como todo. Bueno, pois eu pola miña parte xa non teño nada máis. Non sei se queres comentar algo máis, algo que che quedara así con ganas. Non se me ocurre. Bueno, iso, que a xente teña moito cuidado co que fai en plan alimentario, non? Das dietas, que agora é o mes, entón se pode ser que consulten cun profesional. Eu non teño ningún tipo de problema en consultas puntuais, vale? Outras cousas, claro, que hai que valorar o traballo de cada un, que é moi importante. E nada, que gracias por la entrevista, por las preguntas. A mí esto encanta, me entón esto falar estaría horas. E calquer cousa que esto.
Vale, pois perfecto. A ver se nada, se conseguimos un ano con máis grises e máis realismo. Se non queres perderte ninguna entrevista, suscríbete a Pingando no teu reproductor habitual. Recorda que tamén podes seguirme en Instagram, @pingando_gal. Moitas grazas por chegar ata aquí.